Presidenta, membros da corporación, bueno, agradecervos esta recepción, este recoñecemento ao gran éxito que acadamos gracias ao esforzo de moita xente. Quizás os que están máis visibles sempre son os xogadores, corpo técnico, pero detrás de todo isto hai moitísima xente que está axudando no día a día, aportando o seu granito de area a que toda a convivencia sea fácil e manexable. E bueno, a verdad que é un orgullo poder estar aquí hoxe e poder decir que estamos no fútbol profesional, que é unha categoría exclusiva onde a día de hoxe só poden estar 22 equipos. É un honor, un orgullo poder decir que o Club Deportivo Lugo está aí, poder levar, ser embaixadores da marca Lugo por todo o territorio nacional, casi vamos para a 10ª temporada consecutiva, como ben dixeche. E bueno, vamos a seguir con máis ilusión que nunca, vamos a seguir soñando, evidentemente. Temos que soñar, non é fácil acadar esta permanencia. Moitas veces, cando quedábamos clasificados polo medio da tabla, apenas se daba valor a esa clasificación, porque parecía, bueno, pues, como sempre, quedamos en terra de naide, nin para arriba nin para baixo. E eso non se vivía, non se festexaba. Realmente non se daba valor como ahora mismo que levamos 3 anos, bueno, complicados, donde non foi fácil acadar esa permanencia, pero realmente viviuse como un verdadeiro ascenso, non? A xente, o apoio do público, o apoio das nosas familias, de toda a xente cercana que temos no noso entorno, que quizás son os que máis sufren polo que pasamos, polas situacións difíciles os mesmos xogadores, a presión que teñen cando a veces pois reciben mensaxes e a veces non son todos satisfactorios que querríamos, porque a situación, pois bueno, pois cando son complexas, en vez de sumar e arrimar moitas veces pois se ven todo en contra. Entón esas situacións non son fáciles de vivir. Pero bueno, gracias a Dios, gracias ao esforzo de todos, gracias á axuda humana de todos os que estamos aí, tanto dentro como fora do clube, e os aficionados nos deron esa forza para poder seguir e realmente creer. E ao creer quixemos e pudemos conseguilo. Bueno, isto de verdad que queda agradecer o apoio que tuvemos increíble nas últimas xornadas, donde a xente non deixou de creer. Ese espírito chegou a todos nós, impregnounos de que sí que realmente tiñamos que loitar por conseguilo. E bueno, o conseguimos, non? Co cual é unha alegría para todos nós, para todos os lucenses, para todos os aficionados que temos aí, tanto aquí en Lugo como fora en toda España e fora a nivel internacional. Hai moita xente que sigo Lugo, bueno, que todos que estuveron aí sufrindo con nós, bueno, démoslles unha gran satisfacción gracias ao gran derroche de enerxía que tiveron aí, aguantaron estoicamente hasta o final, donde algúns xa non podían máis, deron como dixo algún xogador, que íbamos morrer no campo e casi que morremos, uns no campo e outros nas bancadas. Pero bueno, conseguímolo, e realmente esperemos que seamos capaces de continuar no fútbol profesional. Esta temporada fixo e detrás desta vendrán outras, co cual, bueno, gracias ao apoio que nos estáis dando. Eu quero dar públicamente aquí o apoio a todos os aficionados, a todas as empresas que nos axudan cos seus patrocinios, as institucións que sempre estades aí aportando na medida das vosas posibilidades, tamén axudándonos. Bueno, gracias
a todo o clube, a todos os que estuveron traballando, os que están por fora apoiando anímicamente, gracias ao noso entorno, as nosas familias que aguantan todo isto de maneira increíble. E bueno, pouco máis que decir. Gracias. Pouco máis, pouco menos. Pois un aplauso.